A tan só unha semana de que arranquen as festas do verán, o Concello de Ribeira vén de obter autorización para instalar as atraccións no recheo portuario. Tras un longo proceso non exento de polémicas e cruce de acusacións entre as súas administracións, finalmente o organismo autonómico dou por vos os informes emitidos polos técnicos municipais, a pesar dos múltiples requirimentos. Así, as festas manteránse no mesmo lugar que se veñen celebrando dende hai décadas. Na autorización que recibimos son casi 14.000 metros cadrados de ocupación de terreo portuario para poder acoller as festas. En primeiro lugar, con seguridade, porque temos todos os permisos e tamén todos os proxectos de seguridade e de evacuación. En segundo lugar, tamén, nun emprazamento que lle convén non só aos feirantes por temas de traballo, senón porque é a única alternativa que conta Ribeira a día de hoxe para poder albergar as súas festas de verán. En terceiro lugar, porque é o espazo idóneo para beneficiar tanto a hostelería como o comercio no noso concello. O Concello xa comunicou a boa nova aos feirantes que acolleron con gran satisfacción a decisión de Portos, posto que nunca viron con bons ollos o cambio de emprazamento. Nos próximos días ultimarán a colocación das atraccións, posto que a autorización está condicionada ao mantemento dun paso para permitir a actividade profesional. Temos que acabar de perfilar, están mirando, dado que hai que deixar este paso pola parte de atrás para os mariñeiros e poder manter a actividade normal do porto, é unha novidade que antes non se tiña en conta, a día de hoxe si se ten para poder facilitar o traballo da xente do mar, e entonces estaban valorando pois si miraban cara a un lado ou cara ao outro, pois xa que teñen o pasillo por detrás, se as poñen mirando cara ao mar, poderían facilitar un pasillo por diante en vez de perder metros por detrás. Era unha cuestión que eles estaban mirando entre eles, pois rotala simplemente sobre o propio eje para que miraran, en vez de cara aos edificios, que miren cara ao mar, pero tiñen que vir e mirar estes días, por si están totalmente ao día da situación. Temos que acabar de perfilar un par de flecos, pero polo demais todo correcto. Tras este primeiro paso, a intención do Concello é seguir a negociar con Portos para conseguir a desafectación dos terreos que non teñen usos portuarios, así como o cambio de catalogación de algunhas zonas amarelas a verdes.